Novembro no porto de Pontedeume. Preguntámonos como será a vida da xente adicada ao mar. José Luís lévanos cara a desembocadura do río. Contanos como se pesca e como é o seu oficio. Fálanos da dureza do traballo. Aprendí cando era cativo. Cando era un rapaz xa ando ver ao mar máis veces. Entonces, pois xa sabía como iba o tema antes de traballar nunha empresa cerrou, tuve que ir para o mar. Son jornadas duras, 20 horas, 15 horas. Non tes horario, ti sales ás 6 da tarde, se chegas ás 8 da mañá, chegas ás 8 da mañá, chegas ás 2 da tarde, chegas ás 2 da tarde. Non hai, se ti pescas, sigues ao mar. E hai unhas cotas que pode pescar o barco. Se ti pesas as cotas, por exemplo, pues te vas para casa, xa, vamos. Pero, a ver, podes pescar de noite xurela, polo día podes pescar sardiña, ou ao revés, a viceversa. Entonces, pois, te sueles quedar sempre o día para iso, porque é importante, cando a pesca do cerco se fai cando cae a noite ou cando abre o día. Rodeas el pescado cunha red, entonces pola parte de abaixo cun cabo se cerra, se fai como un paraguas. Eu son de Pontedeume, a mí de Pontedeume me gusta. Ahora se está recuperando algo, porque antes salían camións e camións de berberecho, que era unha pasada. Cando era un crío, ao mellor che salían 20.000 kilos ao día, ou así. Ahora, se eso todo isto acabou. Todo por aquí había berberecho, nesa zona de ali, as mulleres iban con raños e traían caldeiros e caldeiros dela. Agora non hai nada. Ahora están metendo especies, están a ameixa japonesa, o macho, que antes non había macho, aquí só había ameixa fina. E agora se está dando esas especies por aquí. Ao voltar ao Pantalán, preguntámoslle a José Luís a sensación que ten no mar. De libertad. Miras, non hai nada, estás aí, no medio da nada, miras por onde mires, ves todo libre. A ponte divide as augas. O río, a ría e o mar.
Unha das mulleres que atopamos cosendo nas redes é Fina. Leva máis de 40 anos traballando o serán no porto. Contounos que antes o porto era de terra e como cambiou co paso dos anos. Falamos con Diego, Elisardo e Jesús, 3 xeracións de mariñeiros, sobre a vida no mar. Cóntannos que os motivou a vivir do mar e como e cando comezaron. Pois eu levo desde os 16 anos, 7 anos, ou 8, así, máis ou menos. Eu levo 38 anos. Conteste, señor. Eu devo de levar uns 60 ou 70 anos, casi. Que quer que lle diga? Desde 14 anos, teño 76. É a vida destes mariñeiros. Non hai outros estudios, e daquela, houve que fastidiar só a mar. Que lle vamos facer? Agora estamos jubilados e axudámonos aquí a arranchar os aparellos á xente. É así, é a vida así. Bueno. Agora estamos parados, temos os dous parados, e estamos facendo as redes para outro. Se estuveras con o mismo barco, traballando, non cambiaras, pois xa tes as redes, como temos nós da outro dos máis pequenos, e se a rompes a reglas, e listo, xa, quitando algún pano que teñes que cambiar porque pudre ou porque o rompes ou tal, tes as redes listas o 90 e pico % do ano. Que non me gustaban os estudios. Ou non se podía. Ou non se podía. Non había medios para estudiar. Eu empecé porque me gustaba e porque me deron a oportunidade de ter un barco propio e empezar por min. De estudiar non quería, o deixei porque quise, non porque que meus pais querían que estudiara. Pero eu non quixen estudiar. O irmá ten carrera, pero eu non. Non quixo estudiar, tiñamos un barquiño aí parado que nos compramos outro. Un día dixo el, quero ir a pescar, eu quero ser patrón. Bueno, pois, eu lle respondín, te preparas, vas ás escolas, sacas títulos e o tes. E hasta hoxe foi indo, unhas alegrías, unhas tristezas, e eu que toca no mar. Iso foi sempre. Unhas veces ben, unhas veces cantas cando hai peixe, cando rompes choras, pero hai que ter a avaría, hai que cantando. Se rompe chorando, e se está cantando, é liso. Este oficio, pois, aprendimos de padres, abuelos e toda a xente. A mí meu pai levoume con 14 anos, meus hermanos o mismo, houve un que estudiou, outro non, e daquela non había medios para eso, e daquela pois era eso, o que había. Pois eu aprendín a base de equivocarme, de romper todo, así, sí. Somos familia toda de mariñeiros, só. Miña nai andaba co paxe, vendendo por aí, paxe á cabeza, para manternos a nosotros, sí. Puente Deume sempre foi un puertiño moi pequeniño de todo, porque Puente Deume non ten calado para entrar un barco,
aeroporto cambiou, se ampliou, Pois. antes aquí había unha rampla, ahora se ampliou esta, Claro. antes aí había un carro varadero, ahora xa non hai. Antes o mercado estaba arriba, ahora están en obras, ahora están aí. Os almacéns vellos antes eran aí, eran eses. Ahora fixeron estes. Eses almancéns eran de salazón. Aí salaban o peixe, tiñan píos. E salaban cando viña a anchoa, pois, metíanse aí en píos e despois, pois, embalsaban o ese para transportar. Aquí fábricas nunca as houbo, daquela, pois, non... Antes gastaban o peixe aquí, ahora non. Eu eso xa non me acordo, non? Bueno, o barco é diferente que en terra. Faz máis aí a libre poder, quitando aí cousas que te tens que acatar. Como Jesús fálanos de cantar no mar, preguntámoslle se coñece algunha canción. Canta, ya ver aí. Esa canción dos de Viveiro, Tiago. Todos metidos nun bote. Boga, boga, mariñeiro, vamos para Viveiro, xa se ve San Roque. Boga, boga, mariñeiro, vamos para Viveiro, xa se ve San Roque. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la, ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la. Traigo sardille mo carte, traigo sardille mo carte, tamén xurelo pequeno, rapaciña de Viveiro, ve buscar o lote do teu mariñeiro. As luces vanse apagando e os mariñeiros voltan ao mar, de noite coa luz da lúa.